Aquí? Estamos moi ben, estamos dando a clase de hoxe na natureza. Ah. Vos sí. Sí? Aquí, dona Mercés, asoma estas árbores que tamén hai boa herba. Pois sí, certo. Á beira dos regatos medran moito os salgueiros e os aveneiros. Un pouquiño máis lonxe atopamos ídalos, atopamos freixos, atopamos sanguiños e algún carballo. Na beira dos regatos e tamén nalgúns prados medran silvas, coma nos valos, e nelas acostuman a niñar os merlos. A min gústanme moito as merlas. Sí, silvas tamén hai, non sempre as beiras están limpas. Mais vos sabedes o que medra moito no regato na primavera? O brizo. O brizo é unha planta de talo carnoso e groso, unhas follas moi verdes e as flores brancas. Xa sei, meu tono desaparece. O papá, cando vai ás troitas, méteas no cesto entre o brizo. Pilla moitas, dona Mercés. Ai, se as pilla é porque as hai. Meu pai pélas arriba e cértaas, que tamén as hai nos regatos ou nos milleiros, como as xuncos. O que abundan son os bechos de todas as clases e a min danme noxo. As lesmas danme un noxo. Eu collas coa man, que non fan mal ningún. Con que as colles? É que unha xa vai maior e non hai nada. Con que dis que as colles, neniña? Coa man. Coa man. Eso sí, son ben pegañentas. Pero Que? non che dan noxo. Que noxo! Non fales delas! Son máis bonitas as bolboretas ou os caracois que saen cando chove. Muller, son animaliños de zonas húmidas. Moito sabedes vos, eh? Imos ver agora se vemos algunha libeliña ou os cabalos do demo. Sabedes que andan por riba da auga sen afundir, os zapateiros. Eso non fai falta velos, xa se sabe que están aí, nos regatos de sempre. Nos regatos viven moitos bichos. Uns comen a outros, e os paxaros tamén os comen. Hola, Xeliño, andabas aí, eh? Hoxe non viñeches á escola. Non, mandáronme coas vacas po prao da Rigueira. E deixa as vacas sós, como yo soy babá, ou che escapen. Escaparán, oh? Non, non escapan. Cerrei ben o carril e non marchan. Neste tempo teñen pouco que facer, hai pouca auga. Como se lle dé a toura por cismar, que ben que sabes que unha xoven casal tariqueira. A cuca vai tras deles, Aínda se escapar para a horta dos de cabalos. Non escapan, non. Cerreilles ben o carril e non marchan. E a ti, que non se che dea por falar, que se non... E que fas con ese frasco na man? Ando ás ras, por aquí hai moitas, tamén cágadas polos pozos e onde pisan as vacas no trollo. Ben iso na primavera, agora non. Pola noite é cando máis se oen as ras croar. Como te saiba mamá, que lle colliches un tarro de mel para as ras, xa podes correr. Se ti non falas non tes por que sabelo. E metes as ras nese frasco. Pois claro, meto no frasco e boto as moscas e mosquitos para que os coman. Inda que os dous días non sei por qué, non os aparecen estiradas no frasco, no, e non os comen, sei o que elas comen. Pobres ras! Ai, Xeliño, e ti andas aquí polas beiras, non tes medo de que te morda unha cobra, o que sempre hai bastantes polas zonas húmidas? Non, cando me ven ou oen escapan, téñenme medo. Home, non me estraña, ti es capaz de poñerlles un pé por riba da cabeza. Non lle fago tal, inda que tamén comen paxaros. O aliento tira por eles e como os collan ben, non lle está escapado. É que se tamén comen ratiños, que por onde o regato viven moitos. Mirad unha cousa, e vos que paxaros vedes por aquí? A rula aniña nas árbores á beira do regato. Fai o niño con catro garabullos mal postos. Alí nun freixo hai un. Quen fai un nidiño moi fitiño é o carrizo, parece un novelo de lá. Deixei un buretiño para entrar e saír. E faino con carrizo casi todo el. O pombo, o merlo é o paxaro moi bonito que lle chaman azulado, que pon catro ou cinco ovos azuis. Pola beira do regato tamén teño atopado niños de paporroibo, que pon cinco ou seis ovos azuis. Cinco ou seis ovos. Pero non son azuis. Mira unha cousa, Xeliño, estoume preguntando eu, pero ti cando ves un niño con ovos, non lle los colles, ou? Colle, colle, xuntan a moi alí. E despois, si a mamá que lle faga unha tortilla con eles. Xa podías calar pouco. Agora rapaces fano todos, van todos a eles. O que non me explico eu é para que queren as ras, se total mórrenlles todas. Unha vez colleu a cría dun merlo a piques de salir do niño. Chantouna nunha caixa de zapatos e foina meter á hucha de roupa limpa. E cando mamá abriu a hucha... Ai, ai, ai. Xeliño, mira o que di. Pero non calarás. Bueno, vale. Imos deixar ese conto millor, que non viñemos aquí para iso, viñemos para saber da vida do regato. É que se nos paramos a falar da vida dos rapaces pasamos o día aquí. Mirade, vos sabedes como lle chaman a este regato? Sí, seino eu, Partalaga. Moi ben, sí, señor. E que pasa E ten presas que lle fixeron para regar os prados. A cada veciño tócalle uns días á semana. Moi ben. Mirade, vos sabedes que os ríos son fontes de vida, verdade? E que temos que protexela e coidala porque nós tamén dependemos dos ríos. A ver, Xeliño, cóntanos, que é un río ou un regato? Un río... Un regato como este é unha corrente de auga que ten ras. Cógados, troitas e moitos bechos. E que rega, a ver. Rega os praos cos regos que se lles fan. Pasa polas tostas e move o muíño. E que árbores medran á beira? Medran os ameeiros, oliveiros, algún carballo e moitas silvas. Algún xunco tamén. Se corre a auga tamén se bebe. Moi ben explicado. A ver, dime algo malo dun río ou dun regato, home. Dun río non sei, pero dun regato dígolle. E a tornar a auga de noite e a deshora. De noite a deshora. E pa que ides de noite? Pa que non me vexa o veciño. Así queda correndo a auga por noso prado toda a noite. Se non ven el, e volve a tornar. Tamén que agora falas abondo. Ai, sí que falo abondo agora. Ben, a ver, volvemos coa clase. Vos sabedes que os ríos van dar ao mar, verdade? Sí. Entón, Lucía, que é o mar? O mar é unha gran masa de auga salgada que cubre a maior parte da terra e ten recursos inesgotables. E ten recursos inesgotables. E vos credes de verdade que nunca se van esgotar os recursos do mar? Eu non sei que nunca o vin, pero se tan grande é... Ti que dis, Sara? Ti que dis? Nunca se van esgotar? E se pescan moitos nela e emporcamos todo, se cadra. Tamén se emporcamos os ríos e os regatos, morren as troitas e as ras e non podemos beber deles. Certo, eso sí que é certo. Moi ben, pois ala, imos seguir por aquí arriba a ver se vemos algún deses bichos dos que falábamos. Ala, vamos. Listo.